Que tal están? Moi boas tardes, son as 6:30 e hoxe é martes e como cada martes a esta hora na G2 temos o Conexión Galicia. Hoxe prácticamente todo o programa será para falar na súa maior parte do tempo, temos unha hora de directo por diante para falar do caso que está enchendo todos os tempos informativos e tamén parte seguro das conversas en todas partes. O antivirus e ademais hoxe que é 12 de maio e que imos falar deste tema do que estamos falando nestes últimos días, tamén queremos destacar que hoxe coincide que o Día Mundial, o día no que se conmemora a enfermeiría. Pois xa que estamos falando de saúde, de sanidade, de virus, e todo este contexto global, pois tamén desde aquí, desde Conexión Galicia, hoxe queremos facer ese, non sei se agradecemento ou cando menos por en valor a tarefa de todos os sanitarios, neste caso 12 de maio. A Organización Mundial da Saúde establece este día globalmente como Día da Enfermeiría. Non temos enfermeiros nin enfermeiras hoxe aquí, pero sí que temos un pouco a intención non de curar a actualidade porque iso está moi complicado, pero sí de darlle un pouco un contexto ás cousas que están pasando estes últimos días a nivel eso de información. Neste caso, pois en canto a saúde, a sanidade, pero tamén en temas políticos, porque finalmente, xa o saben vostedes, a política sempre acaba enchendo todo. Están hoxe aquí no Conexión Galicia David Lema, que tal? Moi boas tardes, xornalista galego, traballas aquí en Madrid no xornal El Mundo, como estás? Que tal, como estás? Pois moi ben, estaba escoitándoche, non somos enfermeiros, pero é verdade que viña no taxi e xa tuven que pedir perdón por estornudar e explicar un pouco en broma que non pasaba nada, non? Que non tiña o antivirus, pero encantadísimo de estar aquí. Perfecto, tampouco tengo antivirus, seguro que non. Vieito Rubido, director del Debate, que tal? Moi boas tardes. Boas tardes, moi ben, moi ben. Non teño antivirus, pero é que ademais naide ten o antivirus. Bueno, hai unha persoa que está positiva, Sí, que ten... pero non tes aquí. Non, pero que non sabemos. En principio, estamos libres de antivirus. Hai moitos hospitales en toda España cheos de enfermos infecciosos. É certo, é certo. Pois sans tamén, salvos de momento, aí dabao Iván Gil, que tal? Moi boas tardes. Iván, xornalista galego en Madrid, del periódico, como estás? Moi ben, aquí andamos, esperemos en antivirus, porque tampouco hai PCRs, non? O sea que logo falaremos desa, entendo. Aí dabao, xornalista galega tamén, Cadena Ser en Madrid. Moi boas tardes. Boas tardes, que tal? Bueno, pois moi ben, empezamos, falamos do antivirus, de momento xa todos nos damos por liberados de virus neste momento, é certo que di Iván, non fixemos unha proba PCR, pero é que tampouco temos síntomas, pero de calquera xito non queremos frivolizar ni moitísimo menos con este tema. En España, nas últimas horas, acaba de confirmarse o que é a primeira persoa en España que dá positivo en antivirus despois de que lle fixeran 2 probas PCR en sangue e tamén en soro. Esa persoa leva dende onte pola noite illada dunha maneira, digamos, máis controlada do que están o resto de 13 españois que continúan nese hospital Gómez Ulla de aquí de Madrid. Por certo, entre esas 14 españois hai unha persoa que é galega, non sabemos, pola protección de datos lóxica, se esa persoa a que está ser positiva en antivirus, e esa persoa galega de cariño, ese ornitólogo que ia nese cruceiro, seguramente nos próximos días trascenderá a identidade, pero dicimos de momento sabemos que é un home que está no último andar dese hospital Gómez Ulla de aquí de Madrid, illado nunha situación, digamos, cunhas condicións moi exhaustivas de illamento. David. Sí, dicía Vieito ao principio que a súa mensaxe é que non hai que xerar alarma, non? Pero é verdade que ao final hai unha persoa que ten un positivo e se pensamos nos outros positivos que hai polo mundo adiante, por exemplo, no caso francés, estamos a falar dunha persoa na que se ve que a enfermidade avanza moi rápido, está en cuidados intensivos, é dicir, está estable, pero sí que require un tratamento especial, non? De todas maneiras, eu creo que sí que é moi importante insistir na idea de que non estamos ante ou non o parece, nin que vaya a ocorrer, non estamos ante algo pandémico, nin moito menos, non? Todos os científicos que van falando nos diferentes medios explican como se pode contagiar, que é algo moi illado, que con tal de conter, de illar, de que o isolamento sexa bastante eficaz, vais evitar calquer outra propagación. Isto non é unha gripe e non é parecido ni siquiera ao COVID, ni moito menos. De momento, vencellados co cruceiro que saía da Argentina, hai 11 casos, lembremos, 3 persoas faleceron por antivirus, e dicía nas últimas horas desde a Organización Mundial da Saúde, efectivamente, que isto non é un COVID, non é un coronavirus, pero sí que
advertían ou anunciaban que o máis posible que continúa habendo novos casos nos próximos días, Aida, o señal que haberá máis positivos. Claro, a ver, por iso están illados. O protocolo sanitario é o que di. É certo que con antivirus temos a ventaxa de que xa o coñecemos, de que en Chile e en Argentina é unha enfermidade coa que están familiarizados e que teñen positivos todos os anos, e que saben o que hai que facer. De feito, o primeiro brote que foi no 2018, o que fixeron foi iso, foi un home que foi a unha festa sen saber que estaba infectado e que contaxiou a xente nunha festa, o que fixeron foi illar a todas as persoas que estiveron nesa festa e así erradicaron o brote, non? Entón, neste caso, o protocolo sanitario que se está a seguir é exactamente o mesmo. A cuarentena para todas as persoas que podan ser contactos, porque de entrada son persoas asintomáticas, que en principio son persoas sas, pero claro, xa dicía hoxe a ministra de Sanidade, tamén Tedros Adhanom, o director da OMS, que claro, ti agora mesmo podes non presentar síntomas e dentro de 3 días, porque o período de incubación é de máis de 40, presentar síntomas. Entón, hai que agardar a que remate todo ese tempo eles estén no hospital para poder confirmar que efectivamente están libres da enfermidade. Bueno, eu o que destacaría e engadiría, David, é iso, que o que agora mesmo están a dicir todos os científicos é que o máis importante é que teñan atención sanitaria inmediata á súa disposición, porque é certo que unha vez que dá cara, digamos, a enfermidade, evoluciona moi rápido. Entón, o máis relevante é que teñan todos os servizos a súa disposición e o Gómez Ulla de Madrid é un hospital pioneiro nisto. De feito, a unidade especializada que ten sido trasladado o único positivo confirmado de momento é unha unidade que está, feita exactamente para este tipo de casos. Eu, a verdade, é que confío moitísimo na sanidade pública. Outro día escoitábamos a un dos xefes do Servizo de Enfermedades Infecciosas do Gómez Ulla que dicía que eles levan anos preparados para isto e que, de feito, fan protocolos de actuación e incluso simulacións diarias de casos como este. O sea, que hai xente moi preparada que está agora mesmo a atender os españois illados. Eu pola mañá estive no Hospital Gómez Ulla, onde están eses 14 españois, e tiven a oportunidade de falar con Silvia Valcarce, seguramente a viron últimamente porque está saindo moito como voceira nos medios de comunicación. Ela nos explicaba un pouco como está a situación nese andar número 22, que é a última planta do Gómez Ulla, que neste momento onde permanece especialmente illado, nunhas condicións como nunha especie de búnker sanitario, esta persoa que nas últimas horas deu positivo de antivirus despois de 2 PCR en sangue en Soro. Isto nos contaba ela de como é esa, digamos, esa imaxe da planta onde está illada esta persoa. Pues a ver, los protocolos son protocolos de aislamiento estricto, es decir, la planta 22 cuenta con habitaciones de presión negativa, que significa que el virus queda contenido en esa habitación. Eso se hace a través de una ventilación especial que tienen esas habitaciones, donde el aire que se extrae es mayor que el que emite, que el que suelta. Entonces hay una presión negativa que hace que cuando tú abres la puerta, por lo que sea, porque tengas que entrar, el aire nunca sale. Es el aire de fuera, que es un aire limpio, el que entraría dentro. Entonces eso contiene el virus. Eso es por un lado. Por otro lado, el sistema de agua de la ducha y que hay en esa zona es hiperclorado. Entonces, bueno, hay menos riesgo porque hay más posibilidad de poder eliminar la infección. Los sueros son sueros que resisten las altas temperaturas y sobre todo productos como peróxido de hidrógeno para la limpieza, que son bastante erosivos. Y luego el control de enfermería está domotizado, tiene todas las habitaciones controladas con cámaras, se ven todos los monitores, se controla la apertura y el cierre de las puertas a través de esos monitores. Entonces, bueno, hay que intentar en la medida de lo posible minimizar el contacto con el enfermo, con la persona afectada. Bieito, esa é un pouco a situación de como está no andar 22, nesa planta, digamos, que ten 7 habitacións, especialmente como un pouco bunkerizadas para estas situacións de especial sensibilidade infecciosa. Efectivamente, España é un país do primeiro mundo. Eu non son un experto nestas cousas, pero escoitei e tiven a oportunidade de falar moito con 2 expertos, co doutor Soriano, que é compañeiro de Fernando Simón, o que pasa que non ten o protagonismo que tivo Fernando Simón, e co catedrático Badiola, que tamén é un catedrático de veterinaria, pero experto tamén en este tipo de situacións, e ambos dixeron, o martes pasado, fai unha semana, que non iba a haber problema porque España era un país preparado para atender unha situación como esta, tanto para os nacionales como para xestionar unha crisis que eu creo que se desmadrou en todos os aspectos, non? Porque, efectivamente, como explica a portavoz, o Gómez Ulla está preparado para eso. Efectivamente, é unha enfermedade que tarda
en torno a 6 semanas. Sí, entre 1 e 6 semanas é o que están dicindo en dar a cara. Sí. Ten un tratamento moi concreto que se sabe. O antivirus non é como no seu día o coronavirus que era novo, non se sabía como atacalo, este sábese como atacalo. No cono sur, en Sudamérica, dase unha media entre Argentina e Chile, unha media de 250 casos ao ano. Ten unha mortalidade, unha letalidade do 15%, que é bastante grande para o número de persoas, pero, en definitiva, eu creo que, honestamente, eu volto a decir, España é un país do primeiro mundo, con unha rede hospitalaria e con unha clase médica de primeirísimo nivel. Recibimos todos os anos 100 millóns de turistas, recibimos de en torno a 50-60.000 inmigrantes ao ano. En fin, estamos preparados para isto. Honestamente, sigo pensando que houve unha sobreactuación. Estamos vendo, as imaxes que estamos vendo agora neste momento eran as imaxes precisamente desa unidade especial do andar número 22. Aí sabemos que esas 7 habitacións que están especialmente pensadas para estes momentos de illamento extremo, poderíamos decir, están pensadas, son habitacións que son como exclusas, non se pode acceder directamente, hai unha parte duns 10 metros cadrados ao inicio da habitación, onde os facultativos utilizan ese espazo para cambiarse, quitarse os EPIs, poñer a roupa axeitada para acceder ao interior desas habitacións. Sabemos que permanentemente están controlando a esa persoa que deu positivo en antivirus as 24 horas do día a través de cámaras que monitorizan esa habitación. Tamén sabemos que esa persoa, segundo a súa situación, digamos, de saúde, pode ou non comunicarse co exterior, pero sempre a través de chamadas ou de videochamadas, non pode ter contacto con ninguén. Esa sería a situación desta persoa que deu positivo hai unhas horas e que está nese andar, pero hai outras 13 persoas españolas que de momento continúan sen síntomas compatibles en principio co antivirus e que ademais deron negativo de momento nas 2 PCRs que lles fixeron. Esas persoas están illadas, pero digamos un punto menos do que está esta outra persoa, Iván. Sí, un punto menos, pero varios puntos máis dos mínimos que a OMS, incluso a Organización Mundial da Saúde, require, non? Porque nos casos asintomáticos, explicaba esta mesma mañá o secretario xeral da Organización Mundial da Saúde, os propios casos asintomáticos poden facer incluso a cuarentena nos seus fogares, sempre cando teñan certa vixiancia. Estamos nos estándares máis altos, o propio operativo de evacuación viuse, non? O sea, traballouse, fixose un operativo de evacuación como se todos fosen casos sintomáticos, cando eran todos asintomáticos. Isto a min faime, estas imaxes que vemos, estas explicacións que che daban esta maña profesional no Gómezulla, a min faime pensar algúns políticos que reivindicaban ao principio que ese barco se quedase en Cabo Verde. Cabo Verde, onde hai 2 hospitales centrales, estuve buscando, esta mañá comentábame que só había un, parece ser que hai 2, pero bueno, lóxicamente sin estes requisitos técnicos, nin sequera con laboratorio para poder facer as PCRs. Dicemos, non son as PCRs como no COVID, non? Que estábamos acostumbrados a facelas instantaneamente, darnos uns resultados da carga resultados 24, 48 horas, teñen que ser nun laboratorio. Exactamente. Da xente que estuvo no operativo en Canelas comentaban esta mañá da xente de Sanidade Exterior que incluso en Cabo Verde que tiñan un convenio cun laboratorio de Singapur, o sea, que en calquera caso terían que enviar esa proba a Singapur co tempo que transcurriría, etcétera. Bueno, eu creo que houbo, como dixo Vieito, certa escenificación, quizá máis por unhas partes que por outras, bueno, orgullo a verdade do sistema sanitario que temos, que tanto nos costou construir, e sobre todo un pouco do que por desgracia aprendemos da pandemia. Eu sí que agora voto en falta esa esencia pública de saúde que finalmente se aprobou no Congreso, penso que se tumbou algunha vez por algunhas formacións políticas, pero bueno, todavía ten que botar a andar. Eso creo que, como decía tamén esta mañá o secretario xeral da Organización Mundial da Saúde, que a quen hai que escoitar nestes momentos, este tipo de brotes víricos seguro que van volver, vivimos nun mundo global, eso vimos ca COVID, bueno, hai que estar preparados e aprender dos erros e seguir mellorando, claro. É importante, dende logo, atender sanitariamente a esta persoa, calquera que poda ter que se haxa aportado do antivirus, pero tamén importantísimo, de feito,
diso vai estas últimas horas no Gómez Ulla tratar de controlar o máximo posible a posibilidade de que ese brote se estenda e se propague. Non sei se pensades, Bieito, dis que había o mellor un exceso de non sei, de celo, polo outro bando, Iván di que o mellor unha escenificación. Pensades que é demais ou que é demais pero axeitada e cando menos se é demais, pois polo menos que cumpla? Eu creo que o medo é libre, non? Hai unha expresión galega que quen ten cu ten medo. O medo é libre e despois os pánicos que se dan e moita xente que é hipocondríaca funciona. Agora ben, cos datos na man e cos expertos, eu falo en función do que me dixeron expertos, non polo que eu seipa, non? Cos datos e cos expertos, home, isto non era unha alarma global como a que deu o 30 de xaneiro a OMS, a Organización Mundial da Saúde, o 30 de xaneiro do 2020 co coronavirus, que deu unha alarma mundial. Isto é un brote concreto moi localizado, sábese o orixen, sábese ademais que o orixen é dos excrementos dos ratós, e hai moita literatura sobre o antivirus. Por tanto, o que decía o Dr. Soriano e o que decía tamén Badiola é que xa se sabía como hai que tratar estes casos e que o que hai que facer é o que se fixo, aillar o barco en un momento determinado, coller os afectados, leválos a unhas cuarentenas e atendelos tan pronto surxa, no caso concreto dun. Houve dous casos de alarma ao principio, ao finales da semana pasada, unha en Barcelona e outra en Alicante, que despois deron negativo, non? E probablemente aquí, pois, non sei, dos 14 que están, temos un caso, pode haber outro máis, pero ten tratamento. Isto non é un coronavirus, isto non é unha alarma mundial, isto non temos o resto do mundo pechando os seus... É dicir, hai que tomar cuidado, pero nada máis. Pero sobre todo aí sí que na evitar a propagación sí que hai que ter quizás un cuidado especial, non? Hai que ter cuidado, pero que non é o caso do coronavirus, non é un brote, non é unha pandemia mundial, é un brote que hai a distinción. Por tanto, creo que quienes nos dedicamos ao xornalismo tamén temos que contribuir un pouco a serenar a xente, non meterlle medo. Eu creo que houve unha hipérbole de medios. Dos medios, si pensas que os medios de comunicación, sí que é certo que houve globalmente falando, porque tamén houve quizáis unha información, non sei se en tempo real ou prácticamente si non, houve como moitas roldas de prensa. Cando foi o caso das vacas locas, que non se sabía moi ben cando comías, eso foi no ano 2000, en outono do 2000, e este señor Badiola saía sempre, eu acordome que decían, si tomas hamburguesas, e dicía, non, si podes tomar hamburguesas. Daquela era ministra de Sanidade do goberno de Aznar, agora non me sala, que foi alcaldesa de Málaga, que tamén falaba de que se podía hacer el caldito con el rabo de toro, non sei que. Bueno, é dicir... Celia Villalobos. Celia Villalobos, efectivamente. Pois eses casos, a min pareceme que o que teñen é que contribuir a serenar e a tranquilizar a xente. E eu creo que neste caso era o que tiñamos que facer nós os xornalistas. E pensas que non se fixo? Que o mellor se alarmou? Houve unha alarma excesiva. Aida, pensas que houve alarma? Sí, dalle. Sí, home, que cebouse a nivel político, quero decir, cando tes un presidente dunha comunidade autónoma que rexeita que ese barco xa non atraque, que fonde nun puerto de segunda aislado da poboación da túa comunidade autónoma, home, eu creo que algo de alarma estar xerando. Estás falando de Fernando Clavijo. Estou falando do presidente da comunidade autónoma das Illas Canarias, de Fernando Clavijo, e lóxicamente, que querendo ou non querendo, esa alarma está xerando. O conflicto tamén atrae a atención, lóxicamente. Co cal, se houvese colaboración institucional, como se presupón nunha emerxencia sanitaria destas características, eu creo que esas escenificacións, como di Bieito, ou ese excesivo foco, quizá non se tería. Claro, que hai dúas cousas, non sei se mellor tamén, Bieito, te refires a que hai unha parte sanitaria, claramente, pois hai un virus, o antivirus, hai unha parte política. Sí. O mellor, aí a balanza é onde se desequilibrou un pouco. Política e sanidade, os medios, aí estamos vendo, por exemplo, no Porto, ahora aí estamos... A politizar en exceso para situacións desta. Eu
tiven a curiosidade de mirar outros países que estaban, evidentemente, non iba o barco ao seu porto, pero tiñan casos que repatriar, especialmente tanto o Reino Unido como Francia, e a noticia non ocupaba o nivel, nin o tempo, nin a xerarquía nos medios de comunicación británicos e franceses que tivo aquí, non? Bueno, a BBC retransmitiu en directo a rolda de prensa de Mónica García este sábado, quero dicir, o mellor, o Guardian leva todo o fin de semana abrindo a súa portada co barco. A ver, eu creo que aquí mestúranse moitos factores que o que rematan de facer unha bola non grande a nivel mediático e tamén a nivel social. Creo que, por un lado, por unha banda non ten nada que ver que isto ocurrise, por exemplo, no 2017, que ocurra agora, porque vimos dunha pandemia mundial e, como dicía Bieito, o medo é libre, e hai moita xente que o pasou moi mal. Que isto sexa post-coronavirus é unha marca totalmente... Claro, non teñe nada que ver, por suposto que non, pero en canto empezamos a falar de brotes, de infección, de PCRs, non? de Máscaras, de mascarillas, pois eu entendo que a xente nun inicio de entrada teña máis medo que hai anos. Despois, evidentemente, as autoridades teñen que estar para informar, para tranquilizar, e os medios, eu coincido, teñen tamén que tratar de infundir calma á poboación, sobre todo dando a coñecer os datos da ciencia, a coñecer os datos da OMS e colocando as cousas no seu lugar, non? Que pasa? Que cando engades a receta 23 nacionalidades, claro, había 23 países pendentes desto, entre eles Estados Unidos, que non é calqueira cousa, e varios países europeos, engades as nacionalidades e engades que temos a un presidente dunha comunidade autónoma que eu creo que deixou a un lado a institucionalidade e centrouse en capitalizar políticamente algo que, dende o meu punto de vista, foi un exercicio de absoluta irresponsabilidade política, pois xérase, digamos, moita atención social, non? E, ademais, pois sí, eu coincido en que non todos os medios de comunicación, pero que sí que houve algunha tele nacional que sabía que isto vendía e que entón facía, pois, moita programación adicada a isto porque sabía que é algo que dá audiencia. Entón, digamos que é unha situación complexa porque a veces estás falando de saúde pública, é unha emerxencia sanitaria internacional, efectivamente un brote contible, estudado e que non hai problema, pero mesturáronse moitos factores. Eu creo que o que dicía Iván, xa se as horas antes, que eu, claro, o sábado non saía da miña sorpresa, se o sábado a 1 da mañá sae o presidente da comunidade autónoma a horas de que chegue o barco e fondee a dicir nós non autorizamos o fondeo. Claro, aí xa de entrada tes que dicirlle ao cidadán este señor está dicindo que non autoriza o fondeo, pero que non ten competencias. Entón, el pode dicir o que queira. O barco fondea se o goberno de España, neste caso, autoriza que fondee. Pero claro, xa xera todavía máis conversación. Entón, o barco vai fondear ou non vai fondear? E despois fondea, pois, e despois sae a dicir que se as ratas nadan. Quero dicir, que isto foi todo un pouco esperpéntico, sobre todo porque eu o que botei de menos é que se escoitase os científicos, que se escoitase a ciencia, que esta persoa fora un pouco máis responsable a hora de facer declaracións ante os medios. Bueno, xa que estades falando do presidente de Canarias, de Fernando Clavijo, imos a escoitar o último que dixo, foi hai unhas horas no Parlamento de Canarias, despois de que se soubera e trascendera de que hai unha persoa, que da que estamos falando, esta persoa, primeiro español positivo en antivirus, Fernando Clavijo dicía isto. Hoy sabemos que el Gobierno de España ocultó deliberadamente que había contagiado al menos uno en ese crucero y que lo sabían. Y esa información, señora Costa, esa información era determinante. Por eso digo que la lealtad institucional, la buena fe y el buen hacer que se tiene que tener entre dos gobiernos ha sido quebrado por el Gobierno de España. David, Clavijo dicindo que o goberno xa sabía que había un positivo no barco, que por iso non quixeron facer as PCRs en Canarias e que se sinte de novo traicionado. Bueno, o que está dicindo é moi arriscado e o que ten que facer de primeiro é demostralo, non? Pero esta é a terceira capa para min que ten a crisis, non? Porque levamos falando da capa sanitaria, que creo que a unha semana vista é moi sinxelo dicir que a nivel sanitario estaba todo controlado desde o principio, sobre todo cando estamos a falar de que vimos da pandemia do COVID. Outra é a capa emocional, que tamén estamos falando dela, como recibe eso non só a cidadanía, senón tamén os nosos representantes políticos, porque agora dicimos confiamos nos científicos, pero a min só me ven a imaxe de Fernando Simón nas primeiras semanas do COVID dicindo que non ia pasar nada, que isto era un contagio e que estaba todo controlado. E despois temos a capa máis turbia, que é a capa de xestión política. Aquí vemos a
Clavijo, podíamos estar escuitando tamén perfectamente a Mónica García, como a semana pasada cambia a versión, ao principio di que non vai a entrar o barco, despois di que sí, despois di que non vai a atracar. Quero dicir, eu non vin a nivel de relación institucional responsabilidade por ninguna das partes. O cal non quere dicir que eu creo que a capacidade de resposta a esta crisis, que, aínda que curta e inédita, é moi notable, non? O que ocorre Clavijo cando empeza a funcionar, cando de repente o goberno lle aplica de maneira forzada, digamos, o artigo 155, non? Cando di, isto vou no coller eu, ti non tes competencias, e arranxamos con todo, aínda que ti non queiras que o barco atraca aquí. O que lle sirve a él tamén para limparse as mans. Quero dicir, él, se no momento en que están desembarcando os pacientes ou os posibles contagiados se estende o virus ou calquer, el pode dicir que é cousa... El xa o advertira, non? Eso, que é cousa do goberno. Entón, desde esa posición, a min pareceme moi fácil e moi pouco responsable que hoxe na comisión na que estaba falando se expresen nestes términos. É certo, Vieito, que Clavijo nun momento sí que dixo non teño discrepancias ou diferenzas, non se trata dunha cousa política, é unha cousa de organización co goberno de España que non me están trasladando de inicio toda a información que penso, por ser a miña comunidade, a que vai recibir ese barco, debería. É certo que despois foron matizando as palabras e parece que esa comunicación xa foi máis fluida, pero hoxe pola mañá acaba de dicir isto. Bueno, porque eu creo que estamos nun país que aproveita todo políticamente por un lado e por outro. Pero pensas que lle está facendo ben a Clavijo? No, eu creo que sempre a cidadanía é máis lista do que pensan os políticos e probablemente tamén os xornalistas, non? Cando pensamos que nos están escoitando non teñen criterio. A mí pareceme que é un mal da democracia española o aproveitamento sempre perverso das desgracias, non? E aquí, pois, eu creo que había que ter, non sei, unha maior naturalidade, igual que creo que houve unha sobreactuación por parte dos medios, pareceme que tamén hai unha sobreactuación por parte dos políticos, había que darlle normalidade. Aquí trátase, insisto, un país do primeiro mundo perfectamente dotado dende o punto de vista científico, hospitalario, sanitario para atender esta emerxencia, e o que había que darlle naturalidade, cooperar todos e non poñerse aquí histéricos con esta cuestión. A min é o que me parece, é de alguna maneira tamén tratar de empezar a poñer precedentes, mellor dito, que é dicir, vamos a darlle naturalidade á cooperación institucional, sobre todo nun Estado como é España, que é un Estado das autonomías, onde temos 17 autonomías, cos súas características, cos seus gobernos autonómicos, e hai que engrasar esa maquinaria, porque senón temos un Estado fallido. Comprobámoslo sobre todo no COVID, cando en un momento determinado o Estado Central renunciou porque tiña un Ministerio de Sanidade que está vacío, o Ministerio de Sanidade en España é fofo, pero non ten competencias reais, as competencias teñenas en materia sanitaria as comunidades autónomas. Entón, como temos un Estado en eso, Estado das autonomías, que teñen todos os precedentes que temos, eu non diría dende as vacas locas, dende o prestixe. Ata hoxe, todas as veces que tiveron que estar os gobernos autonómicos co goberno central, houbo conflitos, estivera quen estivera ao outro lado, en cada lado da ribeira, non? En cada orilla, sempre houbo problemas. E é unha pena que un país como o noso non conquira un consenso para dicir, oye, temos este problema, vamos todos xuntos e da man a solucionalo. Neste caso tamén había, ou era importante, ou sí que plasmado, que era importante tamén unha cooperación internacional. Efectivamente, eu non acabo de entender, podo entender a estrategia de confrontación, pero non nestes casos nos que as formas tamén son moi importantes. E, lóxicamente, aquí foi un operativo que se fixo con cooperación internacional, máis alá dos 23 países polas 23 nacionalidades implicadas. Estamos falando da OMS, un organismo multilateral, estamos falando da Comisión Europea, hasta se activou o mecanismo europeo de protección civil local. O marco aí está a nivel de cooperación internacional, máis alá tamén do marco normativo, non? que tamén o temos. Outra cousa é, certas saídas de Tiesto que a min recórdame un pouco, pois, por en dúbida esta cuestión, non? De que se ocultase un caso sintomático
máis alá de que as poucas PCRs que se puderon facer fixoas a OMS en Cabo Verde, e por eso os viaxeiros que estaban contaxiados desembarcaron. Entón, estamos dicindo que minte a OMS, non? Os organismos internacionais, non ten por que ser o goberno de España. Eu creo que o señor Clavijo entrou nunha espiral de confrontación e agora chega un punto en que é imposible rebaixar e sair un pouco desa dinámica. O de hoxe, xa cooperativo finalizado, eu creo que xa é demasiado un pouco excesivo. Mais alá de que creo que podo entender a estrategia a medio plazo, estamos en ano das eleccións, bueno, hai que marcar perfil, eu creo que o seu rival vai ser precisamente o ministro Torres, Ángel Víctor Torres, do PSOE ali, e bueno, aquí colle moito protagonismo precisamente nestas últimas horas, un pouco de mediador, non? Por ser el canario. Forma parte do comité de seguimento, como ministro de Política Territorial, lóxicamente ten que coordinar ali ca delegación do goberno. Co cal eu creo que viu unha oportunidade polos tempos e polas persoas implicadas. Pero, bueno, eu creo que as formas tamén son importantes e hai outros asuntos nos que se poida confrontar. Non quero dicir, o perfil márcalo co liderazgo, non o marcas unha vez a crisis xa está solventada, con todas as institucións internacionais aplaudindo que foi un operativo eficaz, rápido, máis alá das cuitas internas, que ao final interesannos a nos, evidentemente, lémolas en claves electoral, pero fora de aquí, é verdade que non teñen repercusión. Entón, se o perfil, unha vez está a crisis solventada, salir con ese abruptos, eu creo que é unha estrategia un pouco equivocada. E ademais, a ver, hai millóns de temas cos que facer oposición agora mesmo, o goberno, temas reais, graves, que lle poden facer dano políticamente. Hai moitísimos temas. Eu creo que unha emerxencia sanitaria non é un tema co que facer oposición como está facendo Clavijo. Clavijo, eu creo que neste caso, de feito, eu creo que lle vai vir de volta. Eu creo que isto non, a min personalmente pareceme que isto non lle dá boa imaxe diante dos cidadáns, porque ao final temos a Comisión Europea, a Organización Mundial da Saúde, 23 países, todos coordinados, poñéndose de acordo, e el, aparte Fernando Clavijo, falando de ratas que nadan, dicindo que non deixan fondar un barco, quero dicir, a min pareceme que, a ver, seguro que el non tiña esa intención, claro, pero que o que remata conseguindo é ridiculizarse a sí mesmo e amosar moi pouca responsabilidade institucional. Eu quero recordar que ademais nese buque ian 14 españois, que tamén é o país de Fernando Clavijo, que hai 14 españois. Se foran 14 canarios, en vez de 14, pois un galego... Claro, pois quero dicir, de que estamos a falar? Entón non vas a asistir a cidadáns que o requiren. Eu entendo que de entrada o que penses sexa estáis máis cerca de Cabo Verde ou estáis máis cerca de Marruecos, pero se a Organización Mundial da Saúde e nós, calquer cidadán se para a pensalo, sabe que os medios sanitarios técnicos non teñen nada que ver co que pode haber en Canarias, non? Entón, ao final era todo, eu o que vin foi certa coherencia, efectivamente, o inicio da semana, pois seguro que ainda o Ministerio estaba todavía cerrando, porque teño entendido que Sanidade ao inicio tampouco lle facía gracia a idea de que pararan en España, pero unha vez que a OMS explicou os motivos técnicos para que iso fora así, o lóxico e o responsable, o que eu espero dun representante público é que digamos, por suposto, se dentro de 3 anos temos o mesmo problema, estamos nas costas de Reino Unido e hai 20 españois, e Reino Unido di que non nos recibe, que pensaríamos? Entón, eu creo que aí, de verdade, el cometeu un erro enorme a nivel político e agora creo que non sabe como sair, porque entrou nun callejón sin saída. O Partido Popular a inicio de semana estaba aí un pouco, incluso chegaron a pedir a dimisión da ministra de Sanidade, pero incluso o Partido Popular agora foi reculando, e de feito hai varóns, dicía antes Vieito, bueno, non hai coordinación coas comunidades. Ata Alfonso Rueda falou dunha boa xestión seria, quer dicir, unha persoa que está no Partido Popular e que está agora mesmo frente dunha comunidade autónoma. Entón, non sei, a min pareceme de verdade que Fernando Clavijo coronouse para mal a nivel político con esta crise. Falaba... Eu quería apuntar tamén que a mí me parece que hai que seguir afondando na cultura da solidaridade. Antes decía Aida que se isto lle pasara a un barco que está preto do Reino Unido, outro país, e levar a españois, pois tamén querríamos que funcionara. É dicir, pero é que ademais, eu tamén lembro cando foi o caso do ébola, que tamén se armou un lío tremendo, e que había minorías que non querían que viñeran os dous misioneiros. Foi no Gómez Ulla tamén neste hospital. Que morreron os dous misioneiros
un chamábase Pajares, me parece, e outro, non lembro o nombre do segundo, pero vamos, había 2 misioneiros que morreron e infectouse unha auxiliar, Teresa Romero, que por certo era aí de Baralla, era galega, houve que sacrificar ao can, aquel, o Excalibur, e eu creo que hai que afondar na cultura, na sociedade, que, home, temos que ser solidarios, é que a min eso de non atender aos naturales do teu país, tamén aos de outros países, cando ademais podes, porque volto a decir o que dixen dentro do primeiro momento. Bueno, Clavijo dicía que os atendan, pero non en Canarias, non? Que pasen... Vale, eso é unha tontería. O que é lamentable, Marruecos e Cabo Verde non tiña capacidade, eso estaba fora de toda dúbida. O que xa teño máis dúbidas é se Marruecos en algún momento non podía atender algún dos casos, en concreto o avión que para estar dentro do sistema de protección civil comunitario, o porto máis próximo era o de Canarias. Pero bueno, pero refírome ao avión que non lle deixou aterrizar. Pero bueno, insisto, a min pareceme que a opinión pública española ten que ser consciente de que non temos problemas para atender casos destes. Precisamente falades aí, falades Bieito, de solidaridade. Dá moita seguridade pensalo, non? Que estamos... Dá moita seguridade pensar que se recibimos tamén nos trataremos de coidarnos a nós, non? Falabades de solidaridade, precisamente Pedro Sánchez esta mañá, despois desa reunión co representante da Organización Mundial da Saúde en Moncloa, dicía este mundo non precisa máis egoísmo, precisa máis países solidarios. E ademais engadía Pedro Sánchez, imos a escoitalo, que aínda hai que estar moi atentos porque a situación non rematou por completo. Se han repatriado a más de 120 personas de distintas nacionalidades mediante 10 vuelos especiales. Se ha saldado con 0 incidentes. Y, naturalmente, no vamos a bajar la guardia. Seguiremos muy atentos a la evolución de los pasajeros que están ahora mismo hospitalizados en el Gómez Ulla y, por tanto, también la situación de la emergencia a nivel global. Bueno, iso, que hai que continuar. De feito, os 14 españois que continúan no Gómez Ulla están monitorizados, están moi controlados. Segundo, como sexa a súa situación epidemiolóxica, van poder haber cambios. De feito, é moi posible que haxa cambios xa no tempo de corentena, porque ata agora o día 0, digamos, de inicio desa corentena era o día 6 de abril, que era o día no que se tivera ese último contacto coa persoa infectada, pero como nestas últimas horas hai un positivo español que estivo en contacto con estas 13 outras persoas, é posible, non sei, Iván, que o mellor agora se alongue ese tempo de corentena, porque o último contacto pois foi hai nada. Exactamente, 42 días, hai que contarlos nun principio era o 17 de xuño ata onde ían ser, é probable que agora se prolonguen. É certo que o mellor pode haber despois un confinamento domiciliario ou que poidan continuar no hospital, iso din dende Sanidade. Vai a haber unha evolución diaria, ou unha revisión, digamos. Sí, exactamente. Pero bueno, terán que ir monitorizando e sobre todo hai que entender o estrés o que ten que estar sometida esta xente, non? Máis alá de... Os pasaxeiros que ian no cruceiro dis que están no Gómez Ulla. Desde Johannesburgo... había un falecido no barco durante 4 días que desembarcou en Johannesburgo. Eles seguiron a ruta varios días máis. Comenzou a haber algún sintomático máis, que foron os que desembarcaron en Cabo Verde. Sí, de feito, o capitán do barco, destas últimas horas, nun vídeo en redes sociais, el agradecía a pasaxe do barco, a tripulación e tamén os pasaxeiros a paciencia, a implicación, a empatía, a calma. A situación, dende logo, non tiña que ser doada ni moitísimo menos. Sí, co cal, moito respeto, moito cariño, e todo o que se poida ir facendo cuarentena domiciliaria, pois mellor, porque de feito no propio barco máis alá do estrés houbo casos peores. Parece ser que hai unha médica española que estuvo de feito botando unha mao por tema dos aislamientos, incluso de certo acompañamento psicolóxico. Quero decir que a situación nese barco non tuvo que ser nada fácil. Ahora están en terra, pero bueno, outros 42 días de confinamento. A min tamén me daba bastante esperanza esta mañá que se comentaba que polo que se sabe, polo que se aislou o virus e se conoce deste virus, é que non hai contaxios de terceira ronda, por así decirlo. Pode haber hipercontaxiadores, pero como que se queda no terceiro eslabón. É dicir, tú podes... Exactamente, o sea, podes ser...
Co cal, quero decir, tamén para esta xente, para facer a cuarentena domiciliaria, os riscos son bastante reducidos. E iso é tamén unha das En Países Baixos están características... facendo cuarentena Efectivamente, creo que domiciliaria. Reino Unido tamén. É unha das características que isto diferencia do COVID, e por isto estamos falando dun brote e non dunha pandemia. Pero, bueno, o proceso de evacuación, que era o máis complicado, eu creo que, bueno, pues, xa se resolveu, e agora, pues, estamos nas mellores maus, eu creo. O que ocorre é que unha semana despois, non, cando todo está cerrado, estamos falando de como cada país, por exemplo, o xestiona, nos agora vemos o caso de España, non? Como cada día, en principio, sigue aparecendo información do operativo, da diferente xestión a diferentes niveles, pero onde está a liña que separa un pouco a transparencia ca proporcionalidade, non? Agora de seguir informando neste intre, non falo dos primeiros días. Porque teño aquí, estaba apuntando mentras vos escoitaba o que está facendo Estados Unidos, non? Que é verdade que a nivel pandémico, sobre todo a nivel comunicativo, quizáis non é o mellor país agora para xirar, pero eu creo que con este virus o que está facendo está funcionando moi ben, o sea, todos os representantes políticos o que están facendo é expoñer o caso como algo secundario, non? A nivel comunicativo, pero eso non quere dicir que a nivel técnico non este funcionando como un dos mellores países do mundo. Ten cuarentenas, biocontención, traslado militar, dúas instalacións en Nebraska e Atlanta. Quero dicir, eles, desde o punto de vista político e comunicativo, están reducindo moito o impacto que unha semana despois está tendo o antivirus, pero é verdade que en España seguimos, aí estou un pouco con Vieito, unha semana despois seguimos un pouco engordando o caso, non? Ocorre algo similar en Francia, onde é verdade que xa fai varios días, 2 días ou un día que hai unha cidadá en cuidados intensivos. Claro, ao final é o que falamos ao principio, a enfermidade presenta unha alta mortalidade, aínda que o nivel de escalado social sea moi baixo, non? Pero a mí o que me ocorre é que vexo que hai como moitos esforzos públicos por amosar que se está facendo algo, non? Cando xa está feito, a crise está cerrada, evidentemente hai que facer un seguimento dos contagios e das cuarentenas. Pero cambiaría moito, por exemplo, a situación se de pronto as 14 PCRs que se lle fan a estes 14 pasaxeros deran positivo. Por suposto, claro. Entón, habría que facer un Un rastrexo... escenario absolutamente... Claro, pero pensas que o mellor é excesivo que onte ás 8, ás 9:22 minutos, cando se coñecían eses resultados, xa se fixeran públicos, se sabía, toda España sabía que hai unha persoa que está positiva en antivirus entre eses 14 Ou hai un pouco de voto de menos, un pouco máis de reservas, pero bueno, é unha percepción. É que eu creo que se ocurrese eso, estaríamos criticando o Ministerio de Sanidade por falta de transparencia. Pode ser. Quero dicir, porque ao final, eu estaba agora pensando, hai roldas de prensa todos os días sobre moitísimos temas, e non todos os temas chegan aos titulares dos medios, non? Ao final, os xornalistas, bueno, hai moitos factores, non me vou meter no lío, pero digamos que un dos factores, non, que nos leva a tomar a decisión de colocar algo en portada é que creemos que ten interés público, non? Entón eu creo que, a ver... Me interés ten, seguro. Sen dúbida. No, claro. E aparte que non é o mesmo que o barco atraque aquí, eu creo que non é o mesmo. É que non é o mesmo que o goberno tiña que xestionar, non só o goberno, a Comisión Europea, a OMS, coa colaboración dos outros 22 países, pero creo que non é o mesmo, nin tampouco a cobertura mediática do país que recibe o barco, non? Sí, por exemplo, repatriar os españois desde Argentina ou desde Cabo Verde. Exactamente. Non é o mesmo que ser Estados Unidos ou ser... como tampouco creo que sexa o mesmo ser Países Baixos, por exemplo, que quizás sexa o segundo país con máis atención mediática, porque ao final recibía unha gran cantidad de cidadáns e porque era bandeira do barco, demais. Entón, eu creo que ao final o problema, creo, dende o meu punto de vista, non é tanto que o Ministerio de Sanidade de Información, porque eu creo que eso, se ti queres como cidadán poder acceder a ela, está ben que podas acceder a ela, máis nun momento no que falábamos antes de que hai certa... bueno, certo medo, certa psicose, máis fácil, non, poñerse nervioso ante unha situación... Certa desconfianza, mellor, non? Sí. Pero quizáis sexan os medios que, en función de como cada quen o vexa, fagan unha sobrecobertura do tema. Eu creo que intereses sí que ten, e ademais é o que comentábamos antes, non? É que agora mesmo hai un home que é positivo, pero o gallá non.
pero nada nos asegura que non poda haber outras persoas que den positivo. Ata que non remate a cuarentena, eu non dou por finalizada, ou polo menos como cidadán non me termino de sentir 100% tranquila ata que non rematen a cuarentena. É un pouco contradictorio, non? Eu creo que co que queremos transmitir de unha imaxe de que non é un virus pandémico, de que está controlado, de que o confinamento vai reducir todo. Eu creo que amosar esa imaxe de teño cada día que amosar que estamos estables, que o fixemos ben, que a situación non vai empeorar porque está controlada, eu creo que eso sí que xenera un pouco de desequilibrio e dese medo ao invisible, non? Do que falaba tamén Bueno, irás apagando, non? Hoxe entendo que estaba Tedros Adhanom aquí e o presidente ata o de agora non tiña comparecido, que a min pareceme ben, creo que o presidente tiña que estar onde estivo, que era na casa ou na Moncloa ou onde estivera seguindo a crise. Quen tiña que comparecer era a ministra de Sanidade. Pero é normal que o presidente do goberno polo menos unha declaración institucional con Tedros Adhanom faga. Se agora vemos máis aspaventos políticos durante toda a semana, o mellor, pois sí, aí entón o mellor estou de acordo contigo en que é demasiado. É certo que tamén a actualidade aumentou polo tema do positivo en PCR desa persoa. O mellor, se foran todos negativos, pois non sería esa a situación informativa, pero sí que é un tema que atrae informativamente, de feito, como mostra este programa. Levamos 45 minutos de programa da hora que temos e hoxe prácticamente o programa inteiro estamos dedicando a falar desta situación do antivirus. Non falamos de Florentino, que está... E que iba a dicilo agora mesmo, porque agora imos falar, bueno, lembremos que hai un galego, e calquera sitio hai un galego entre os 14 españois, un ornitólogo de Cariño que está confinado, illado, neste momento, desde o domingo pola tarde, co resto de españois, 13 máis el, que son 14, está no Hospital Gómez Ulla. A realidade é que non sabemos se é Leo que está positivo en antivirus, de momento nin temos por que sabelo. E falaba Vieito de Florentino Pérez, porque acaba de convocar eleccións, non? Como é? Florentino Pérez convoca eleccións no Real Madrid, está dando neste momento unha rolda de prensa. Sí. Bueno, son as 7:16 minutos, agora en directo, e Florentino non sei se neste momento está dando o rol de prensa ou será en breves momentos, pero bueno, xa deu. Xa rematou. Entón, o que dixo é o que convoca... Claro, está. Bueno, pois convoca eleccións. Pois efectivamente. Para gañalas. Eleccións no Real Madrid. E eso sírvenos tamén para enganchar con que este domingo 17 de maio hai eleccións en Andalucía. Os sondeos de momento continúan dándolle, se non case a maioría absoluta ao Partido Popular. Que augurades para o domingo en Andalucía, Vieito? Bueno, si temos que facer caso ás enquisas... Non temos, podemos contar o que queramos. Por eso, pero eu digo que si temos que facerlle caso ás enquisas, partindo que eu sempre digo que a sociometría non é unha ciencia exacta, e tense equivocado en moitas ocasións, pero se facemos caso me parece que hoxe dábamos o dato de que eran 18 enquisas distintas de distintas empresas. Pois bordea aí a maioría absoluta, pero está pode conseguir, a maioría absoluta son 55. 55 escanos. Entón, hai quen lle dá 54, hai quen lle dá 56. Aí unha línea moi débil para que pode estar para un lado e para outro. En todo caso, eu creo que das enquisas podemos decir tres cousas. Unha, que parece que hai maioría absoluta para Moreno Bonilla. Dúas, que parece que Vox se frena no seu crecemento, que xa lle pasou en Castela León. E tres, que a extrema esquerda ali, tanto adiante por Andalucía como a outra forza política tamén de extrema esquerda por Andalucía van a crecer, a medrar, e todo apunta que medran a costa do PSOE, que tiña 30 escanos, que era o peor resultado da súa historia, posto que Andalucía sempre foi un feudo socialista, que podería pasar a 27, a 28, non se sabe. Este é o dibuixo que fan as casas que se dedican a facer enquisas. Xa veremos. Aida. Bueno, a ver, sí, efectivamente, ese é o panorama. Veremos se Moreno Bonilla consigue a maioría absoluta ou non, e a outra pregunta é se o PSOE baixa do seu solo histórico, porque sería menos que Juan Espadas. Bueno, a min faime gracia porque xe dicía unha compañeira, e creo que ten moitísima razón, que ao final a semana previa ás eleccións sempre son un tema de xestión de expectativas, non? Entón, claro, a ver, obxectivamente, obteña a maioría absoluta ou non, o resultado de Juan Manuel Moreno sería moi bo. Pero claro, como estamos coa pregunta constante de se consegue a maioría absoluta ou non, pois se non a consegue, efectivamente, algo que sería unha victoria, porque gañaría as eleccións igualmente,
sería, digamos, non tratado de aproveitar polo resto de partidos como unha derrota ou como agora vas depender de Vox, porque xa vimos que o partido de Santiago Abascal non o quere poñer fácil e di como teña unha oportunidade, un escaño de exixirlles algo, pois que o vai facer. No Partido Socialista tamén un pouco o mesmo. María Xesús Montero enfrontase a un escenario moi complicado. Eu creo que ademais o Partido Socialista aquí non, é a miña opinión, pero eu creo que non rematou de calibrar ben o perfil da candidata e o momento, os timings. Pensas que non acertou con Creo que non foi, María Jesús Montero? creo que foi moi tarde cando foi para lá. Creo que agora mesmo é unha imaxe en Andalucía de Montero demasiado vinculada a Madrid, e creo que eso non lles favorece. Pero bueno, máis aló diso, creo que tamén o tema da xestión das expectativas, non? Se consegue non baixar dos 30, pois xa pode vender... Que mellorou os resultados. Que mellorou como antigo, non? Pero ao final é un mal resultado igualmente, non? O que pasa é que ao final isto son moitas percepcións, son percepcións públicas, non? Non se vai mover moito o escenario. Eu creo que home, dende logo para o Juan Manuel Moreno o mellor sería manter a maioría, porque senón veñense curvas en Andalucía tamén, e sería un varón popular que ata o de agora é, digamos, outro gran contrapeso dentro do partido con Ayuso, non? E que goberna en solitario, tería que buscar esa muleta de Vox. É que un favorito, non, que en calquera carreira, que neste caso é máis supostamente representa a volta de certa normalidade institucional, a que sempre estamos a falar e que parece que nunca chega, parece que Moreno Bonilla, así que de algún xeito, igual que agora illa en Cataluña pode representala, como cae un favorito da carreira, non? Pois ou que cometa un gran erro, que de momento non foi así, incluso onte no debate, que foi un debate por momentos broncos cando saliu o tema da sanidade, pero non cometeu un gran erro, ou se hai un momento ou viral ou que supoña un choque emocional moi forte, non? De momento tampouco chegou, é máis. Neste aspecto, o que sí salientaría era a María Jesús Montero falando dos gardas civis en Huelva como un accidente laboral, non? Creo que faleceron. Creo que dixo onte que hoxe recolleu un pouco corda. Eu creo, estou aí moito con Aida de que ese perfil de Montero, ese perfil tan vinculado a Sánchez, ese perfil tan vinculado a políticas que se levaron a cabo en Cataluña, por exemplo, creo que chega moi queimada a súa terra. Creo que calquera cousa que non sexa gañar, creo que a mata políticamente falando. Ela preguntabanlle que vai facer despois do 17 de maio. Ela dicía gobernar en Andalucía. Sí. Positivismo que non sei. Hombre, claro. Son candidatos. Eu nego un pouco a maior do tema do perfil de Montero. Creo que hai unha tendencia a nivel autonómico do PSOE a baixa, un asentamento do PP en Andalucía, de que parece que reforzan esa posición mayoritaria, cun candidato que, bueno, non estuvo moi arroupado pola Dirección Nacional do seu partido, nin tampouco polas siglas. Digo estéticamente e por remarcar como é un candidato de seu, non? Bastante autónomo, cun perfil que pouco se pode parecer o de, bueno, dos sectores un pouco máis radicais do seu partido, se non ven todo o contrario, que marca un pouco a diferencia nese sentido. Co cal, pois son dúas tendencias que van cada unha por un lado, co cal, neste caso, a candidata pois pode aminorar a caída, pero non creo que sexa o lastre que ten o PSOE nestes momentos, máis que nada porque a cuestión de asociar ou non o sanchismo, a Pedro Sánchez obtuvo sempre o voto dual nas xerais, sempre ten moitos máis votos dos que ten o seu candidato autonómico en Andalucía. Nas últimas foron algo máis de 500.000 de votos. Co cal, non se ve que ter esa mácula de estar no goberno poida restar. máis alá de que, bueno, por casualidades da vida ou non, como ministra de Facenda, e por moito que se critique, pois Andalucía foi unha das comunidades que máis se beneficiou tanto do novo modelo de financiamento que puxo sobre a mesa como da quita da deuda. Sí, o que pasa é que eu falaba sobre todo do momento, non? Pasoume o mesmo con Pilar Alegría, no seu momento en Aragón. Non digo tanto o feito de estar vinculada ou non a Sánchez, que efectivamente pode afectar ou non,
que eu creo que en Andalucía algo sí afecta, porque non é o mesmo ser Pedro Sánchez que unha digamos, a muller forte do goberno de Pedro Sánchez, non é o mesmo, porque creo que Pedro Sánchez en sí xa ten unha figura política que trascende as siglas do partido, eu como vexo, pero que ademais creo que o momento, non? O momento no que os candidatos socialistas, os ministros ou exministros que están indo como candidatos ás autonómicas, comunidades, eu creo que un pouco tarde cando chegan, quero dicir, creo que aterrizan tarde na terra, non? Inda que sexan daló, inda que xente os coñeza, inda que os teñan moi situados, eu creo que os separa, e de feito, Carlos Martínez en Castilla e León, que era precisamente un pouco contrario, non? Era un alcalde de Soria, se non o digo mal, era unha persoa moito máis vencellada, non? O territorio... Estaba no terreo, claro. Eso, dende un poquinho antes. Eu falaba sobre todo do tema eso do timing. E despois que ademais creo que non é o mesmo ser Pedro Sánchez que ser alguén do seu goberno. De feito, o debate no PSOE vais a abrir por ese lado, non? Hai máis ministros candidatos, depende o que lle pase a Montero, bueno, pois blindaránse ou cuestionaránse internamente. Pois as eleccións son o domingo, este domingo, hoxe aínda hai martes, pero como non temos máis programa Conexión Galicia antes das eleccións, se vos parece, tedes 10 segundos cada un para ver ou para imaginar ou predecir como quedarán esas eleccións. David. Fasme sacar a bola de cristal. Eu creo que... Non, si queres. Vox vai a ser a gran decepción política. Perfecto, ese é o teu titular. Maioría absoluta para o Partido Popular? Maioría absoluta para o Partido Popular. Vieito. Sí, eu creo que vai ter maioría absoluta, que corrientes socialistas andaluzas, algunhas como o susanismo, se plantexarán seriamente cal é o futuro do partido naquela terra. Claro, porque aí tamén entran as familias socialistas que en Andalucía ten moitas... Sí, señor. Moi ben, por este lado. A ver, eu diría, veña, 55 para Moreno Bonilla. Maioría absoluta para o Partido Popular en Andalucía. Baixaría, se non digo mal, 3, non? Creo que está en 58 agora. Sí, eu creo que polos pelos, pero sí. Creo tamén, como David, que Vox, dende logo, non vai cumplir expectativas. É certo que agora o que lle din as enquisas é que sube pouquiño, pero sube. Bueno, eu creo que vai ser unha cousa continuista. Non creo que suba... Que ten un teito e que non vai pasar de aí. Eu creo que o proxecto Vox chega a un punto en que se está vendo en outras comunidades que ten un teito, que parecía que non, pero que o ten. O Partido Socialista eu creo que non vai baixar tanto como parece, porque a base socialista en Andalucía, ou polo menos os colegas que teño aló traballando, dime que o PSOE en Andalucía, inda que efectivamente estén horas moi baixas, ten unha base moi forte. Entón creo que Montero mellor salva os mobles, a ver se o consegue. Iván. Eu, bueno, pois voume ir á esquerda alternativa do PSOE, que é a única da que non falamos. Eu creo que vai haber unha sorpresa por ese espazo. Eu creo que hai vida, pode haber vida aí. A estrategia política de coalición máis alá de partido pegado ao territorio nacionalista andaluz, que podería ser Adelante Andalucía, e o resto das formacións de esquerda unidas nunha coalición. Eu creo que vai ser unha fórmula potente que se vai reproducir noutros territorios e que de aí poidan surxir os liderazgos que ahora mesmo non teñen, e creo que hai vida nese espacio. Respecto á maioría absoluta non me mollo, pero sí que digo que pode haber igual porcentaxe de votos e menos escanos. Hai moitos escanos que se están xogando por moi pouquiños votos, o que se chama os restos, son 8 circunscripcións, co cal aí pode haber sorpresas. Preséntase o partido de Alvise? Sí, tamén é un candidato. Tamén que pode estar rascando un 2%. Tes unha esquerda forte que che pode rascar en varias... Tres escanos. Unha esquerda alternativa que che pode rascar en varias circunscripcións. Un Alvise que che pode sacar un 2-3. Bueno, pode ter Moreno Bonilla máis porcentaxe e menos escanos. Tes moita confianza nos ministros candidatos cando xa se demostrou que xa fallaron, non? É certo que máis aló de Montero... No, pero polo voto dual, por demoscopia. Non, é certo que estabades dicindo de que nas anteriores se vedes como avanzou a noite, porque isto comentaba outro día un compañeiro de Sevilla, ela tiña 55-56 e os 58 chegou porque de repente caía unha provincia, levaba o resto, quer dicir que esos foron moi ao final, e agora o panorama é diferente.
Pois o domingo, 17 de maio, que ademais é o Día das Letras Galegas, que non ten nada que ver, pero coincide coas eleccións en Andalucía, sairemos de dúbidas e o vindeiro martes contarémolo aquí e analizarémolo. O noso primeiro tema e o central de hoxe era o tema do antivirus. Bueno, pois chegan novidades desde Francia, desde París. Sabemos que hai unha muller francesa que está contaxiada, pois o que chega desde a Sanidade de Francia di que está neste momento requerindo respiración artificial e os médicos apuntan e din textualmente as próximas horas serán determinantes. Esa cidadana francesa que está contaxiada de antivirus ten o cadro máis severo, e o que chega de información desde París, desa infección pulmonar do virus, e o que están explicando os médicos do hospital, digo, de París, onde está ingresada, e abro aspas porque textualmente o que están dicindo, o seu pronóstico vital está comprometido e, insisto, as próximas horas serán determinantes. Falamos desta muller que, dicíamos, está en cuidados intensivos en certa situación de gravidade despois de dar positivo por antivirus. Seguiremos falando do antivirus seguro, esperamos que dando boas novas. David Lema, moitísimas grazas. Beito Ruido, moitísimas grazas. Aida Pena, grazas tamén. Iván Gil, grazas. E as máximas grazas a vostedes porque son os que lle dan sentido ao noso traballo. Vémonos o martes, que teñan unha moi boa semana.